Benvidos todos. Continuamos as xornadas sobre a fotografía nas coleccións locais. Esta tarde con dúas mesas de experiencias. A primeira, que comezará agora mesmo, é sobre canles de difusión da fotografía. A modera Xosé Lois Gutiérrez Faílde, fotógrafo e docente. A súa actividade abranque distintos ámbitos: a práctica fotográfica, a escrita e o ensino. Realiza traballos fotográficos, escribe en distintas plataformas como autor independente e tenta introducir nas súas aulas procedementos didácticos vinculados coa cultura visual e a historia da fotografía. Dende o ano 2019 é o fundador e director da editora A Lauda Negra e vive e traballa en Sarriá. Adiante. Gracias. Agora sí? Moi ben. Moi boa tarde a todos e a todas. Moitas gracias por estar aquí nesta hora tan mala, non? Pero aquí estamos. Agradecemos a vosa presencia, agradecer tamén a Andrea e a Diputación da Coruña que teña artellado un espazo para falar de fotografía en Galicia, porque honestamente fai falta, non? Fan falta este tipo de foros, este tipo de espacios, non? A nosa idea con esta mesa é basicamente trazar un pequeno contexto de cales serían os medios, as plataformas, as estructuras que de alguna maneira poden dar coñecemento da fotografía como feito cultural aquí en Galicia, non? Entón, me acompañan tres persoas que dende distintas posicións, con distintas experiencias e percorridos, pois nos van a axudar a realizar este pequeno contexto alrededor do sistema da fotografía en Galicia. E agardo que eso tamén poida ter un certo fío de coherencia e de sentido co tema que nos trae aquí, que son os arquivos e as coleccións no territorio galego. Eu simplemente dicir que a situación da fotografía en Galicia é unha situación moi ambivalente, non? Porque como calqueira sistema orgánico, non, que forma parte da humanidade, diría que si acadamos unha certa normalización do feito fotográfico, é dicir, podemos decir hoxe en día, mal que nos pese, que a fotografía é unha actividade cultural lexítima e claramente institucionalizada, socializada incluso, non? Pero cuidado, porque esta apreciación que podería resultar ata certo punto positiva, ou é, non? Ten que convivir co estancamento ou a desaparición de fórmulas dentro da política cultural galega que teñan unha dirección clara cara ao fotográfico e non digamos cara á creación fotográfica contemporánea, non? Penso que feitos como a desaparición da Bienal no 2000, a desaparición do outono fotográfico recentemente, non? Que foron grandes plataformas, non, de difusión e distribución da experiencia da fotografía en Galicia, teñen desaparecido, e isto, de algún xeito, tamén laminou moito, non, a presencia que ten a fotografía nas políticas culturais, non? Isto, dende logo, é un feito, non? E, por último, antes de pasar a presentación das persoas que me acompañan hoxe aquí, quixera falar tamén dun feito que é relativamente recente, que é a aparición e a actividade efervescente, diría eu, dunha serie de espazos e de plataformas subalternas, moitas veces non precisamente institucionais, que están de novo, non, creando unha dinámica e unha atención na vida social galega semellante, non igual, por suposto, que aquel outra de finais dos anos 70 e mediados dos 80, non? Estou falando, pois, por exemplo, da presencia de Dispara, a unha librería específica, especializada en fotografía na Vila da Estrada. Estou falando do esforzo de pequenos espacios, ser o Festival Foco, está aquí o Xitono para falarnos un pouco deso. Estou falando tamén da aparición de pequenas editoriais que adican todo o seu esforzo ao formato do fotolibro, non? Aquí estaríamos a propia Dispara, Fabulatorio,
Extraperlo tamén, a miña mesma, se me permitides, La Mosca Ediciones, etc. Entón, creo que todas estas cousas poden estar aquí presentes nesto que vamos a escoitar hoxe, pero me gustaría moi rapidamente presentarvos as persoas que me acompañan, non? Que pola orde que vos vou a decir agora. A miña esquerda está Xurxo, a súa está Xavier Fernández Pérez de Lis e alá cara a contra temos a Tono Menjuto. Creo que non fai falta presentar a Xurxo Lobato, é unha figura, eu diría que esencial, non, no sistema da fotografía en Galicia, por moitas razóns, evidentemente, pero compre lembrar que foi un dato que compartíamos onte, por certo, foi o primeiro fotógrafo en ser xefe de redacción fotográfica no xornal, e isto xa é, vamos, un dato relevante, pero hai outros máis, non? Foi Premio da Crítica Galega en 1992, o primeiro fotógrafo que recibe esa mención, é académico numerario da Real Academia de Belas Artes, o primeiro fotógrafo que recibe esta mención, e tamén o primeiro fotógrafo en recibir o Premio da Cultura da Xunta de Galicia, como tamén recibiu o Premio Ortega Gasset no ano 2003 por un traballo, non? Eu diría que é unha imaxe que é casi tan icónica como as de Manuel Ferrol ou de José Suárez, esa proba, non? Permítemo, Xurxo, para min sí, e máis nas datas nas que estamos, non? Tono Menjuto, que está de outro lado, pero irán nesa orden, non? É fotógrafo docente, aínda que a súa formación ven da arquitectura, é unha persoa que traballa directamente, fundou, non, xunto con outras máis, o Festival Foco da Coruña, agora mesmo o Festival de Fotografía, vamos a decir que mantén unha certa regularidade de programación e actividade, non, xa pola sexta edición, agora mesmo están nesta sexta edición nas salas da Fundación Luis Xoane, e tamén foi o fundador da editora Extraperlo, non? Tamén, hai que dicir, é un autor que forma parte do catálogo de Fabulatorio, non? Cun traballo magnífico, unidade veciñal, moi próximo aquí a Coruña, non? Arredor dunha zona da Coruña. E, por último, falará Javier Fernández Pérez de Lis, que tamén é fotógrafo e docente, e ele nos vai dar a súa visión de autor, non? De que significa producir, que significa facer, que significa crear, non? Fotografía hoxe en día en Galicia, non? Dende a súa condición de autor, que por certo tamén forma parte do catálogo de Fabulatorio, cun traballo sobre o territorio, non? Sobre as relacións, non? Que temos co territorio chamado Catro Ventos. E con isto, se me permitides, dou a palabra xa a Xurxo Lobato. Bueno, pois collo a palabra. Boas tardes, gracias por virdes, gracias Andrea pola invitación, gracias moderador pola moderación. Bueno, a verdade é que o meu papel vai ser escueto, conciso, concreto, porque trátase de explicar que é o Premio Casado que convoca a Diputación da Coruña, non? Bueno, antes vou abrir un paréntesis, porque se fixeron mención a certas cousas que me parecen moi ben, que se están facendo, pero a mí me gustaría facer mención a Manuel Sendón e a Xosé Luis Suárez Canal, almas da Fotobienal, a quen tanto lle debo eu e lle debe o mundo fotográfico en Galicia. Cerro paréntesis e vamos ao que vamos. Ben, o Premio Casado da Diputación da Coruña foi creado no ano 1997. Forma parte de un conxunto de política cultural que ten a Diputación de Coruña moi singular, que está conformado, entre outras cousas, por 14 premios no eido cultural. Este premio de fotografía foi creado despois de que houbera unhas xuntanzas no Pazo de Mariñán, donde distintos xefes de fotografía, editores gráficos de toda España, nos juntamos ali nos anos 1994 e 1996, cando se elaborou o Manifesto de Mariñán, por se algún historiador lle interesa, teño aquí, que era unha reivindicación de adición gráfica e do respeto á fotografía para levar a cabo en todo o Estado español, obviamente, non? Bueno, daquela, o presidente da Diputación era Augusto César Lendoiro, colleu o guante, el
entendeu aquela a súa maneira e dixo, bueno, pois hai que facer un premio de fotografía. Dixo, bueno, non era iso exactamente o que dicíamos, pero hai que facer un premio, bueno, pois fagas o premio de fotografía. Ben, o premio Casado o que pretende é potenciar a fotografía como linguaxe e a capacidade narrativa dos autores a través de imaxes e tamén difundir a fotografía a través do propio catálogo, de exposicións, dos obradoiros. O premio ten unha cuantía de 6.500 euros e o que se premia é unha serie fotográfica que teña un mínimo de 6 e o máximo de 12 fotos, todas presentadas en tamaño 30 por 40. Entendendo isto, que estamos falando do tamaño do papel. A imaxen, o que a mancha dentro dese papel, pode ser do tamaño que queira o autor. As fotografías, os autores, se tenen que presentar con plica. É dicir, que o xurado, nin o xurado nin eu, que son o coordinador, o asesor, conocemos o nome da persona que se presenta. Isto queremos que é moi importante porque é unha garantía, non, de que de alguma maneira o que se está xulgando son as fotografías e non aos autores, que iso tamén é unha cousa a subliñar, non? Unha vez que se desvelan as fotografías premiadas e as finalistas, as fotografías que se presentan son devoltas aos autores a través dun coordinador, dunha persona que tenga a Diputación contratada para iso, e nin eu, como comisario, nin os xurados, sabemos, nin conocemos as persoas que se presentan. É dicir, se devolven sin que se desvele quenes son. O digo para que vexades o nivel garantista que ten este premio, porque o que non podemos esquecer que é un premio convocado por unha institución, a Diputación da Coruña, non? Entonces, con todo o que implica que unha administración pois teña as súas, decir, teña unha política deste nivel, pois todo con moito control a través de asesorías xurídicas e tal, non? Ben, a temática das imaxes deben encadrarse no que entendemos como fotodocumentalismo e, polo tanto, tamén polo fotoxornalismo. Entendendo isto como algo moi xenérico, é dicir, moi amplio, non? Con o fotodocumentalismo tan amplio que premiamos a Baricaramés. É dicir, fotodocumentalismo no sentido máis amplio, máis aberto e máis plural, non? Isto é para darlle unha singularidade e unha diferenciación con respecto a outros xéneros da fotografía que podan xa competir, por exemplo, no outro premio que convoca a Diputación de Coruña, que é un premio de artes plásticas que leva o nome de Díaz Pardo, non? Aquí o que quixemos é un pouco acotar espacios. Se mantén a presentación en papel, me preguntaba antes o moderador, as fotos hai que presentarlas en papel, e non é unha presentación en soporte digital, senón en papel. Isto tamén ven dado porque, bueno, queremos apostar pola singularidade nas características deste premio, como unha forma tamén de diferenciación con respecto a outros, e que sea tamén o autor o que interprete as súas imaxes a través da propia copia impresa. Ben, inda que só hai un gañador, pódese considerar en casi todos os premios os finalistas como gañadores tamén, non? Eu, sabedes, é unha das cousas que, a pesar de coordinar un premio, bueno, coordino algún outro máis, de coordinar un premio, penso que ás veces non sei xusto cando dunhas 4, 5 ou 6 coleccións que normalmente quedan sempre de finalistas, se dice, pois, este é a mellor. Normalmente non é que sea a mellor, as mellores solen ser as finalistas, ao xuicio do xurado. O que pasa que, bueno, normalmente sempre hai que, bueno, pues optar por as características das propias bases as que nos vemos un pouco obrigados. Pero, bueno, o digo por se alguén quedou de finalista en este premio, que se considere tamén un gañador, ainda que tal. Ben, o comisario do premio, o que aquí vos fala, é nomeado pola propia Diputación, non? E a idea, en este caso, o concepto, a idea do premio, desde os inicios, desde que no ano 97 se instituiu, foi un pouco unha iniciativa miña que, bueno, con matices, con moitos matices,
máis ou menos asumiu a Diputación. Ben, as fotos gañadoras pasan a formar parte da colección de arte da Diputación da Coruña. Isto é importante. Importante porque, desta maneira, a colección de arte da Diputación da Coruña ten un patrimonio fotográfico, eu creo que de interés, non? Ben, o xurado. O xurado, eu penso que o xurado é moi importante nun premio porque é o que a calidade do xurado é o que dá solvencia aos premios, e da categoría. É dicir, canto máis cualificación profesional e artística ten os membros do xurado, eu creo que ten máis respaldo o premio, non? Ten máis calidad, creo eu, non? Máis calidad do premio. Ben, para a configuración do xurado, o que buscamos sempre é unha mirada plural e diversa. O xurado técnicamente está formado polo Deputado de Cultura, pero realmente que tamén asiste, pero está formado tamén por 5 profesionais. Na proposta destes profesionais se tenen en conta a diversidade de xénero, a diversidade xeográfica, fora de Galicia, do resto do Estado español, e, na medida dos posibles, a veces internacional. Na diversencia da actividade, das persoas que se dediquen, xente que se dedica a fotografía a nivel profesional, xente que se dedica, profesores que se dedican a fotografía como elementos de ensino, comisarios, o sea, sempre buscamos que haya unhas miradas moi... Eu sempre ponho de exemplo un caso, porque a verdade que nun xurado xuntei Automuro, sabes que é un gran profesional da fotografía de moda, con Joan Foncuberta, que precisamente cuestiona a fotografía documental. Pois aí, para que vos vedes a idea da pluralidade que nos gastamos. E de feito Foncuberta, pero eso despois non vamos a enrollarnos alguna... Por eso. Ben, rápido. Coas fotos premiadas faise unha exposición xunto coas dos 5 finalistas. Esta exposición se inaugura no Museo do Pobo Galego e logo vai itinerante por 10 concellos. Isto é moi importante porque a labor de difusión e divulgación da fotografía polas vilas. Isto é moi importante. Obradoiros. Facemos tamén uns obradoiros, para nós moi importante, porque isto é a formación. Pensamos que a formación é importante porque as xentes de Galicia, porque teñen a oportunidade de conocer a destacados profesionais que veñen aquí a impartir unha masterclass normalmente dun día e poden intercambiar opinión con eles, conocelos en directo e tal. Entre outras xentes, nestas masterclass chegou xente de magno como Stuart Franklin, Bruno Barbey, Richard Calvar, Cristil Perkins, Luis Ribeira, ou fotógrafos como Foncuberta, Automuro, María Mann, Isabel Muñoz, Silvia Omedes, etc. Ben, para que os fagades así... e logo temos, se me están acelerando, editamos tamén un catálogo, unha publicación, que iso é importante porque é o que queda, é o que se divulga, é o que queda un pouco para a historia, non? E para que sirva un pouco como referente. E logo creamos tamén un premio que é meramente simbólico, que é o de fotógrafo histórico, non? Isto é unha designación, unha programación que ten só un carácter simbólico, se entrega un diploma, normalmente suele ser xente viva, pero tamén se reconoceu agora este último ano, por exemplo, a familia Malvárez e tal. Para que vos fagas unha idea, entre os fotógrafos históricos homenaxeados estaba obviamente Ramón Camaño, Virxilio Viéitez, Martí, Julio Mayo, Manolo Ferrol, Manolo Blanco, Carlos Valcárcel, o Arquivo Vidal, José Gestal Cardoña, Perpetua Malvárez, toda esta serie de xente. Hai xente nos fotógrafos históricos, xente relevante xa na historia de fotografía incluso mundial, como o caso de Virxilio Viéitez ou Manolo López, ou Manolo Ferrol, ou xente máis representantes da fotografía popular, como pode ser Cardoña ou Perpetua Malvárez. Paro ou sigo? Perfecto. Pois xa está. Logo preguntamos o que queira. Moitas gracias por esta radiografía, non, extensa dunha plataforma senlleira xa importante, non, no tecido do sistema fotográfico galego. Graciñas, Urxo. Vamos entón a darte a palabra a Tono Mejuto. Creo que tiñes unha presentación, non? Sí, nada, creo que a pincha dendela, o sea que está... Vale. Pois, por favor, coa mesma brevidade. Aquí? Aí está.
Vale, pois gracias Lois, gracias Andrea por a invitación e por organizar estas xornadas que penso que, bueno, son interesantes e necesarias, non? No contexto un pouco no que estamos. Quería, bueno, como un pouco introducir a Lois, pois introduciros tamén a quen non coñezades, pois o caso de Foco, que é un pouco este festival do que formo parte, que levamos pois xa 6 anos organizando, e así mesmo pois contaros tamén un par de experiencias máis de, bueno, de traballos, no meu caso, pois con arquivos, e un pouco pola difusión, un pouco da fotografía, pola difusión e tamén a dignificación, non? Un pouco da fotografía, un pouco neste contexto no que estamos, non? Serei tamén moi breve e irei un pouco por enriba, non? Que Foco? Digamos, bueno, pois Foco nace dun pequeno espazo que tiñamos na cidade de Bella da Coruña, chamábase Nautilus, non? Era un pequeno laboratorio onde distintos fotógrafos pois parábamos ali, non? Naquel momento, cando lanzamos a primeira edición de Foco, pois estábamos Amador Lorenzo, Tamara de la Fuente, Enrique Lista, Juan Varela e máis eu, non? Digo isto un pouco por tamén darlles ese crédito, non? Sendo hoxe, pois digamos, un festival que foi así como medrando en canto a categoría, menguando en canto a xente tamén pola dificultade de facelo sostible no tempo, non? Hoxe está un pouco, sobre todo, capitaneado por Juan Varela e Amador Lorenzo, que hoxe non poden estar aquí porque están precisamente invitados no París Foto como festival de fotografía xunto con outros festivales como Foto España, e que, bueno, están por ali moi contentos, están mellor que nós. Pero nada, digo un pouco por tamén que estean presentes, non? Vale, bueno, o festival nace un pouco como festexo na rúa, ali o noso Nautilus tiña presencia na Praza de Azcárraga, e un pouco ali, na xornada dun mesmo día, congregábamos como todas, digamos, estas iniciativas editoriais que coñecíamos de xente un pouco que traballaba en fotografía en Galicia e un pouco co ambición de xuntarnos e celebrar un pouco a fotografía, non? E a través de proxeccións públicas e demais dar a coñecer pois moitos traballos que pensábamos que non tiñan cabida ou non tiñan lugar como para ser expostos, non? Nace un pouco con estes obxectivos, non? Promover a cultura galega a través da fotografía, impulsar a creación fotográfica con especial atención a autoras locais, coidando a diversidade de miradas sobre a Coruña, Galicia e as súas xentes. Bueno, podedes ler un pouco os obxectivos principais, pero que a cousa era un pouco esa, non? Dar cabida, mirar sobre todo o que estaba pasando ao redor e tamén poñelo un pouco en contexto ou confrontalo con autores internacionais ou con outras prácticas que creíamos interesantes para ver un pouco e poñelos un pouco tamén nese mesmo nivel o estado, non? Paso a contarvos como algunhas das exposicións que hoxe xa podemos un pouco facer, porque a partir do terceiro ano a Fundación Luis Seoane acóllenos e danos un pouco a posibilidade de exhibir en papel, non? Creo que aí un pouco como pasa nese caso co premio, creo que é importante, non? Que a fotografía debe ser vista en papel e tiñamos un pouco esa carencia, non? E a partir de aí pois empezamos como a facer propostas expositivas na Fundación Luis Seoane, non? Que autores? Pois igual, non? Había como parte de descuberta de autores novos, xoves, que estaban un pouco no noso contexto, pero tamén autores, digamos, históricos ou que tiñan un traballo máis máis, digamos, na historia da fotografía en Galicia ou na historia recente, pero que non había sido moi vistos, non? Este é o caso da exposición sobre o Papagaio, non? Ese barrio coruñés que Xosé Castro, por haber nacido ali e por ser tamén un fotógrafo que obsesivamente o fotografou ao longo da súa historia, pois atopamos como ese espacio para que as súas fotos, xunto coas do seu fillo ou algunhas delas que tivo unha relación moi distinta co barrio, xa máis dentro como dese ambiente lumpen, etcétera, que un pouco tiña, pois contrastar eses dous puntos de vista, non? Outros exemplos, estas siguen sendo algunhas imaxes desta exposición e deste como barrio emblemático que fai uns anos pois desapareceu, non?
Aí está o propio Xosé Castro frente ás súas imaxes, non? Outra exposición recente, este foi o caso pois da exposición a Lúa Ribeira, a exposición Profundar, que un pouco, bueno, Lúa Ribeira pois é unha fotógrafa moi nova, bueno, moi nova, quizá non tan nova, pero sí a primeira fotógrafa galega na agencia Magnum, a súa primeira exposición individual aquí en Galicia, non? Entón, bueno, darlle espazo para poder un pouco mostrar a súa proposta parecíanos tamén unha oportunidade, non? Estas son tamén algunhas das súas imaxes que ademais combinaba ou contrastaba co traballo do seu pai que facía, digamos, estos móviles, estas pequenas figuriñas en madeira que a verdade eran unha delicia, non? E, por outro lado, pois, autores internacionais, non? E colaboracións con outros festivais, neste caso era Paolo Gasparini, a súa exposición con K de Kafka e K de Kodak, creo que era, se o leo ben. E que, de alguna forma, pois, bueno, puñanos tamén nese contexto de exhibir outro tipo de experiencias fotográficas máis aló dos nosos límites, das nosas fronteiras galaicas, e poñernos tamén en contexto en diálogo, non? Aquí vedes un pouco, bueno, algunhas desas imaxes, non? Dende o pasado ano lanzamos outra nova iniciativa dentro do festival, que foi o Premio Editorial, e que de alguna forma convocábamos de novo, un pouco tamén por esa ambición de mostrar as cousas en papel, pois, bueno, había editoriais, había xente facendo cousas, pois xuntar ambas cousas, non? E lanzamos este premio editorial, non? A primeira gañadora un pouco foi Ana Páez co seu traballo Orixe, e que a primeira editorial un pouco seleccionada para editar este traballo foi Fabulatorio, non? Estas son algunhas imaxes do proceso de edición, e que será, bueno, pronto verá a luz o libro, pero, bueno, creo que era importante como contalo tamén, non? Agora mesmo están abertas as bases para ese segundo premio, e que, bueno, esperemos que teña tan boa acollida, non? Para nós tamén é unha maneira de descubrir moitísimo traballo que está agochado, que moitas veces non temos acceso a él, e que bueno, é que é sempre interesante coñecer, non? Vale. Paso de alguna forma rapidamente tamén a outro dos proxectos dos que os quería hablar. Este era Arquivo Galicia, non? É tamén un proxecto colectivo que partiu, digamos, de min e máis Enrique Lista e máis eu, e de alguna forma trataba un pouco de recoller, de funcionar como unha especie de galería, pero con fotografía histórica galega, non? Alguna forma recoñecer, rastrear moitos dos arquivos que estaban un pouco abandonados, ou non abandonados, pero sí descoidados das mans das institucións, etc., rescatalos e poder, digamos, por pequenas partes, facer pequenas exposicións, aínda que foran virtuais en principio, e logo que puderan ser de forma física, pois de copia certificada, etc., que nos permitira pois ir abordando aos poucos, non, a pequenos bocados, pois estas iniciativas. Un dos arquivos visitados pois foi, por exemplo, de Ramón Camaño. 2 minutos. Vale. Foi o de Ramón Camaño, que logo falará Denís que o temos aquí, e mostro simplemente algunhas destas imaxes, non? É un pouco as exposicións. A idea era un pouco mezclar tamén pequenos comisarios ou con autores históricos e que deran unha visión moi reducida de unhas 15, 20 fotos destes arquivos para un pouco ir abordalos e ir recoñecendos, non? Digamos que co tempo se fora formando como este arquivo da fotografía en Galicia dos últimos, pois, bueno, do último siglo, non? Bueno, esta era unha fotografía, por exemplo, moitas descoñecidas, non? Pois dun entroido nos anos 30 en Muxía de Ramón Camaño, non? Tamén se falou esta mañá de Smith de las Heras, que é outro dos autores que estamos traballando, bromolista coruñés, non? E o terceiro proxecto é xa moi rápido tamén, é o proxecto no que un pouco estou involucrado últimamente, ou no que estou traballando últimamente, que dará a luz espero que pronto, que se chamase Memorias do Ceo, e tratábase de recuperar un arquivo eu levaba moitos anos buscando, este arquivo de fotos aéreas nos que, bueno,
as empresas como nos anos 80, a partir dos anos 80, visitaban fotografiaban as casas dende o aire e despois vendían porta por porta as súas fotografías, non? Eu dicía, bueno, hai que atopar este arquivo porque ten que ser unha delicia, non? Bueno, pois atopei parte del porque hubo moitas outras empresas, moitas desfixéronse deste arquivo e comecei a escanear, a digitalizar pois centos e centos de imaxes que cando as vías cunha digitalización exhaustiva, pois había imaxes maravillosas, non? Ensino como parte dunha matriz destes carretes, podería falar moitos deste proxecto, pero quedame un minuto. E logo, xa vedes, non? Estas imaxes que cando ti ampliabas, pois empezabas a ver pois un montón de detalles dun momento moi especial, además, na Galicia deses anos 80, o desarrollismo, onde veías pois a casa tradicional xunto co galpón, co 600, co palleiro. Bueno, é un pouco, pois, toda a xente, o paisaxe humano, animal, de todo tipo, que permite un pouco unha mirada pois moi especial a estes, ou nova, a estes lugares xa coñecidos, non? Por exemplo, meto outras pouquiñas imaxes, non? As mulleres descansando no palleiro, os homes co tractor, a Volkswagen, bueno, é da verdade unha delicia como de rastrear e bucear neste asunto. Entón, estou traballando ahora nunha publicación, espero con unha próxima exposición tamén. E con isto era todo. Isto é todo. Así que nada, moitísimas gracias. Gracias, Tono. Agradezo vos o voso rigor, a vosa responsabilidade. Moi ben, vamos en tempo. Douvos paso, teño que facelo eu desde aquí, entendo, mesa. Sí. Vale, entón, desto falamos. Sí. Bueno, pois doulle a palabra entón ao último dos ponentes, logo tenemos un pequeno turno, unha pequena quenda, perdón, de participación do público. Javier Fernández Pérez de Lis, con vos. Bueno, eu igual vou dar a perspectiva un poquito de... Bueno, primeiro dar as gracias tamén a Andrea e a Diputación, o sea que hai que unirse, non? Igual vou dar a experiencia un poquinho dende a produción persoal ou a produción artística, un pouco diferente do que hai na mesa, pero unha parte da experiencia tamén. Tal vez unha experiencia dun creador de arquivos futuros, non? O sea que eu non os vou xerando agora moi ben. Entón, vou facer un pequeno repaso de como empezou a traballar e co que estou traballando agora, vale? Eu me formo aquí en... Non sei se isto non vai, pero... Agora sí. Nada, eu me formo aquí en Galicia facendo un ciclo superior que un pouco que decía Andrea Costas pola mañán, que é os únicos estudios concretos de fotografía que hai. Para comezar a traballar un poquinho dentro do campo da arte, fago un máster en Valencia, na Universidade Politécnica. É un pouco onde eu comezo a ter a idea de traballo en series, ou de traballos de fotografía seriada, un pouco no campo da arte, non? E o primeiro traballo que fago é un traballo sobre un barrio de Vigo, o barrio do Cura, que agora está en auge porque... Bueno, está en auge porque xa non está, basicamente. Bueno, estas primeiras fotos pertencen a eso. É un pouco como comezo eu, non? A idea de involucrar moito tempo nun proxecto. Isto me vai levando a ter contacto primeiro cos profesores deste máster, pois xente como Xavier Rivas, como Valentín Balonrat, Bleda e Rosa, un pouco que son unha influencia moi grande cando comezo a traballar, non? Neste tempo, xa hai unha exposición, si que fago algunha serie, algunha colección concreta, non? Isto pertence a unha exposición nunha galería que tampouco está en Vigo, porque, bueno, o ambiente cultural de Vigo xa se falará tamén, pero a Galería María Prego é un traballo sobre, bueno, diferentes cuestións urbanas que eran os temas que me interesaban nun principio, non? Ao mesmo tempo, eu comezo a facer fotos soltas que non pertencen a ningún traballo concreto, e esa é un pouco a tónica, non? Mentre non teño proxectos, pois vou traballando, aproveitando viaxes, aproveitando, bueno, as experiencias, non? Un pouco o que facemos todas. Vou rápido tamén porque quero respetar aquí o moderador e a vos.
Os procesos de traballo que fago eu serán moito arquivo, eu traballo en fotografía analóxica, traballaba daquela, traballo agora, isto é un problema que igual saco algunha cousa limpo destas jornadas e aprendo un poquito a como traballar con todo isto. Quería incluir algunha foto da miña mesa do estudio, pero creo que non era productivo para mí. Entón, traballo así. No ano 2016, máis ou menos, volvo a comezar a facer un traballo no que me desplazo pola xeografía galega, sobre todo na zona sur, é un traballo que, bueno, o vencello o fútbol, eu, creo como case todos os nenos españois e galegos, pois xoguei o fútbol de pequeno, con maior ou menor interese, pero, bueno, me entero dunha noticia que o equipo onde xoguei, bueno, ascende unha categoría e empeza a viaxar. Me parece interesante percorrer a paisaxe deses campos, simplemente. Un traballo moi curto, non ten máis repercusión, participou nun autónomo fotográfico, pero a mí me levou a cabeza a volver a traballar nunha serie, non? Despois de facer este traballo, creo que pasei demais, a idea de meterme no coche, viaxar as fins de semana, me levou a estar durante casi 5 ou 6 anos facendo un traballo que é o que está publicado por Fabulatorio, que é o 4 Ventos, onde, se pasou o anterior, onde un pouco tamén percorro un pouco a paisaxe galega, diferentes picos, traballando coa miña cámara de placas, un pouco, igual unha idea romántica da paisaxe, pero era un pouco a necesidade que tiña tamén eu de escapar de facer outras fotos pola cidade, de estar metido nese mundo. Non sei se pasaron varias a vez. Para ver un poquinho. Nos últimos anos participo nunha residencia nas CIES, e foi igual a última cousa antes de comezar co que vai a vir a continuación. Hai unha experiencia que para mí é moi importante dende o principio, dende a miña formación reglada e anterior, que son as publicacións, os fanzines, o mundo da música, o mundo do skate. Eu, dende os 15 anos, pois traballei tive o hobby de facer moitas publicacións amateurs, moitas fotocopias, e penso que isto hai casi 10 anos foi un boom, o mundo do fotolibro, pero a mí foi unha forma de entrar nese mundo. E dende que fago fotografías me parecía unha forma fantástica de reunir todos estes traballos. É algo que continuo a facer proxectos que non saen do meu escritorio ou proxectos que saen, moitas publicacións amateurs, moitos intentos. Isto no 2017, paso algúns cuantos, son producións tiradas pequenas, así. No 2017 me leva que o traballo de 4 Ventos, que non sei se pasa todo, pois o ve a editorial Fabulatorio, que non sei se non está pasando, por eso... Sí, dalle 2 ata que salga o libro, creo. Non move, non sei se... Bueno, no 2017 aproximadamente comezo a traballar con Fabulatorio e edita tamén publica o libro co traballo de 4 Ventos. Hai unha cousa que eu sempre discuto moito cando falo con colegas, que, bueno, eu vexo os traballos de fotógrafos e me apasiona, que traballan con unha cantidad de imaxes abrumadora. Eu traballo moi despacio, unha cousa que falaba Andrea pola mañá tamén. Bueno, agora sí que correo de golpe. Traballo con moi poucas imaxes, con moito tempo, moi despacio. Bueno, o libro de Fabulatorio é un exemplo moi grande disso, non? Vou para atrás porque pasaron varias. Quería ir outro libro. O libro, pois creo que ten 20 fotos, máis un pequeno anexo, non? 2 minutos, xa estou casi. Nada, se me vai atrás un poquinho no que vou agora. Todo isto me leva a empezar a miña tese doutoral. Eu fago Belas Artes hai escasos 10 anos e comezo a facer a miña tese doutoral en relación ao que vivira de Beethoven, a subcultura, bueno, agora foi demais, a subcultura do hardcore, do punk e o mundo do skate. É un pouco onde estou traballando agora. Eu pasei moitos anos facendo fotos en moitos concertos, patinando, estando na rúa, que é un pouco a influencia tal. É unha das cuestións na que estou traballando. A isto se suma ao outro traballo no que estou agora, merece con todo o tema da pandemia, non? Estar pechados, comezo un traballo diferente, e son as dúas cosas que teño pendientes agora, que é un traballo que ten que ver un poquito coas feridas. É que se me fora, iría compasado, pero... Vale, se me pasa...
un traballo que ten que ver, bueno, un traballo igual un pouco máis persoal, pero ten que ver coas feridas que se me abriron durante a pandemia, non tanto a nivel social, senón a nivel personal. É un pouco, pois eso, un traballo totalmente doméstico nun principio, nun primer momento, pero que se abre a cidade un pouco máis adiante. Todo isto a mí o que me xenera é que non son un produtor, como decía, moi ávido, non traballo nin todos os meses tirando fotos, pero todo isto é película, todo isto son cosas que se me amontonan na mesa, son cosas que escaneo eu na casa amontonando, e bueno, é un pouco a vía que teño. Ben, moitas gracias. Bueno, se vos parece, abrimos agora unha quenda para que poidades intervir, participar nestas tres singulares aportacións, non, sobre as estruturas e plataformas de distribución, de difusión do feito fotográfico en Galicia, non, por esta orde, non, a experiencia de Xurxo Lobato como comisario do Premio Casado, a participación, o vínculo de Tono Mejuto como fundador e organizador do Festival Foco e tamén partícipe da editora Extraperlo, ademais dos seus proxectos persoais con outros autores e autoras, e por último, non, a perspectiva de produción e desenvolvemento de traballos relativos á creación fotográfica, non, desde a perspectiva neste caso, dun autor galego, non? Entón, agardamos a vosa voz. Bueno, pois como estaba previsto, bueno, a mí hai unha cousa que sí que me parece interesante en torno a esta mesa, non? Falamos do contexto da fotografía, pero como feito, creación, elemento cultural contemporáneo, non? Fixadevos que cando temos que falar da fotografía histórica hai como un coidado, hai como unha reflexión, hai como unha responsabilidade casi civil, non, con patrimonializar esos arquivos fotográficos, non, que por diversos motivos, probablemente por unha cousa que teño falado moito con Vítor Vaqueiro, que está aquí presente, non, que é a falta dun tecido non estrictamente cultural dentro da sociedade galega, non, a falta dun interese, non. En todo caso, fixadevos que cando estamos falando dos fotógrafos históricos, permítaseme esa expresión, non temos ningún reparo en valorar e en deseñar non só unha política de xestión con esos elementos, con esos obxectos culturais, sino tamén unha serie de procedementos técnicos, de infraestructuras, etc. Sin embargo, é ben certo que cando temos que falar de arquivo en relación á creación fotográfica contemporánea, non, eu, de feito, tiña moito interés en preguntarlle isto a Xurxo, non, a cuestión de que se fai con esas fotos. Pois, evidentemente, non, pasan a formar parte, non? Eso é un aspecto ben interesante, porque pensade que a creación fotográfica contemporánea en Galicia, desde o meu punto de vista, e aquí busco elementos de discusión tamén, non está ben cuidada, sí, agora che dou, non? E estou pensando concretamente no caso dos fondos, non? Que con moitísimo esforzo Manuel Sendón e Xoás Canal non reuniron a través non só da foto bienal, sino dun exercicio que me parece moito máis interesante, que era o que conseguía patrimonializar todo ese caudal de experiencias que foi a foto bienal, que era Vigo Visións, no que ti participaches, non? Creo que foi no 88, non, no 96, non o recordo. Bueno, pero participaches junto con Paul Graham, con Alan Sekula, con Jorn Stenfeld, é dicir, unha serie de autores que estaban, non, agora mesmo serían inalcanzables, non, para nós, en calquera institución de Galicia. Nada máis que eso, non, a puntualizar eso, non, ou como, por exemplo, creo, e xa che dou a palabra, Xurxo, agora mesmo, dende o meu punto de vista, correxídeme, por favor, despois de que interveña Xurxo, creo que o Museo de Pontevedra é realmente quen ten un arquivo específico para fotografía, e non só fotografía histórica, senón tamén fotografía contemporánea, ainda que non sexa esa grande parte dos seus fondos. Remato xa, Xurxo, cando queiras. Non. A partir do que dixeches do patrimonio, non? Efectivamente, o Premio Casado
pasa a engrosar o patrimonio artístico da Diputación de Coruña, non? A colección de arte, non? Ben, o que é importante en estas jornadas tamén chegar a reducir un tema que eu creo que ti falaste só do Museo de Pontevedra. O Museo de Pontevedra que é o Museo de Galicia, para min, non? É o Museo Nacional de Galicia. Curiosamente, que ten un bon patrimonio de fotografía contemporánea, creo que non ten, pero bueno, un bon patrimonio de fotografía histórica galega, Pacheco, José Suárez, copias de época, creo, ademais. Curiosamente, non os ten na colección permanente. E como digo Museo de Pontevedra, digo máis museos de Galicia, prácticamente que eu sepa ningún na colección permanente, que eu sepa ningún. Curiosamente, se vamos ao Reina Sofía, xa non só agora ca reinterpretación que fixo o novo Borja Villel, sino xa na anterior estaba presente a fotografía contemporánea e, sobre todo, a fotografía documental, esa que tanto se desprecia en Galicia. Fotógrafos como Catalá Roca, ou fotógrafos de fotoperiodistas daquele momento, ali están para contextualizar, xunto co cine, xunto ca escultura, xunto ca pintura, para contextualizar a creación e a súa función social nun momento determinado na España contemporánea. Eso en Galicia non existe. Eu creo que sí que é unha cousa que habría que reivindicar. É dicir, por que o Museo de Pontevedra non ten na colección permanente colgadas as fotos, por exemplo, por decir, de José Suárez? Pois debían de estar. José Suárez é un autor, creo que incuestionable por todos, non? Ou o Museo de Belas Artes, aparte deste depósito que fixo Manolo Vilariño, pero por que non ten na colección permanente tamén o tema da fotografía? Ou o Museo de Lugo, outros miles de museos que hai por aí. É dicir, eu creo que é importante. Non solamente que a fotografía este nas coleccións, que, bueno, pouco a pouco está parece dicir, se están engrosando con fotografías, sino tamén que se espalle e que se considere. Eu creo que iso sería interesante, non? Sí, claro, eu personalmente coincido con eso, non? É dicir, no caso dos fondos da colección do Concello de Vigo estamos falando de 625 elementos e unha colección eu colocaría a cabeza do Estado español sin ningún tipo de chauvinismo, así de claro, non só polo número, que sería algo absolutamente falto de elegancia, sino pola calidade, non? E pola diversidade tamén dos autores. Eu quixera que Tono e Javier tamén puderan aportar, non, a súa visión ben como autores, non, ou ben como xestores, non, de en que medida pode ser patrimonializable, perdón polo palabra, non, os nosos propios arquivos ou os arquivos de persoas que agora mesmo están a producir, non, fotografía. E, sobre todo, como decía moi ben Xurxo, como podemos poñelos en valor? Porque eu coincido con eso perfectamente, non creo que temos suficiente patrimonio fotográfico e en moitos museos e institucións de Galicia para que eso poida ser un elemento ou diría máis, non, un recurso metodolóxico, non, no propio deseño dos formatos de exposición, non? Que os parece isto, non? En que medida, non, vos enfrentades a esta realidade? Que vai a ser dos vosos traballos? Como se vai a arquivar eso? Bueno, a ver, claro, costame pensado, non? Eu penso que ou sería demasiado... De momento eu fago o que podo co meu e xa... gracias, non? O sea, creo que é certo que se me escapa aí. No caso de autores novos, eu creo que, bueno, que fai falla tempo tamén para ver como se aguantan, non? O digo polo meu mesmo polo meu, non? Entón, sí que me preocupa máis, ou nesto que dicías, ou que sí que entendo como que a fotografía en Galicia ten un estatus resbaladizo, non? Sendo moi claro, non, o que atañe e o patrimonio o que toca, sí que de cara como institucionalmente, o digo tamén pola experiencia de Foco, temos dificultade tamén a atopar, digamos, axudas para iniciativas que teñan que ver coa foto, non? Ou incluso para a creación e demais, non? O cinema, é dicir, hai un pouco sempre esta eterna pugna, non? Como a GADIC, como a Xencia das Industrias Culturais que non considera a fotografía, o propio CEGAI, que antes era CEGAI, Centro Galego de Artes da Imaxe, agora se ha chamado únicamente Filmoteca, non? Pero que ten un arquivo importante de fotografía que está, a verdade, parado, non? Ou non hai un traballo, digamos, real sobre todo ese arquivo. É dicir, creo que
eu non quero engrosar máis as arcas dun arquivo que non se move, que non se traballa con el, non? Entón, case iso, non? A miña ou as nosas preocupacións van un pouco tamén por aí, non? A dificultade un pouco de, sendo a fotografía que creo que moito máis, non, é máis fácil atopar formas como para difundir videoarte ou para difundir outro tipo como de iniciativas que teñen que ver coa arte contemporánea, e a fotografía parece que quedou entre un arte antigo, pero non, o sea, non sei como dicilo, non, pero de cara, eu non sei tampouco por qué, pero que está un pouco así, nese terreno esvaradizo que ademais de iniciativas puntuais, non, pois levadas a cabo algún, o mellor, pois iso, por xente ou por vocacións ou por etcétera, non teñen un pouco ese apoio. Hubo como, bueno, esas iniciativas, non, da Casa da Fotografía de Vigo, que o tema do CEF, das fotobienais, todo ese traballo que levan tanto tempo facendo Sendón e Suárez Canal, pero que parece que nunca acaba de tamén, digamos, a un nivel como require coller ese peso, non, que queremos que tamén a fotografía pois necesita, non? Claro, eu penso un pouco parecido, que claro, non sei o que produces ti, como de responsables somos do que estamos xerando para o futuro, non? Para un arquivo de dentro de nada. Creo que hai unha cousa que falamos antes que para mí é fundamental, que é a educación. A educación ten que ver para mí con que haxa un arquivo de 625 imaxes fotográficas na colección de Vigo e que eu non as poda ver, non? Quer dizer, para mí iso é educación. Para mí, pois igual cando a fotobienal eu estaba empezando a interesarme pola fotografía e para mí pois afectou. Entonces, poder ter acceso a coleccións sería fundamental e creo que para xente que teña un mínimo interés en formarse sería pois moi interesante. E isto creo que sería un pouco que as propias institucións terían que ter certos cuidados, non? É dicir, hai que ter arquivo, pero hai que cuidalo e hai que, bueno, pois ver como se amosa, penso. Bueno, moitas gracias. Se os parece, entón, decídeme, vamos a concluir esta mesa para dar paso a seguinte. Simplemente que teñades en conta que de alguna maneira o que pretendimos fixar aquí foi a conveniencia de recoñecer, non, certas prácticas que tanto Xurxo como Tono como Xavier viñeron a contar desde distintas perspectivas, legitimar de novo outra vez máis, non, a fotografía como un feito cultural diferencial, non, exactamente, e tamén, non, con esta última reflexión común que fixemos aquí, non, a necesidade de que existan interlocutores institucionais que poidan tamén comprometer non só fondos, por suposto, sino tamén políticas claras. E eu quixera lembrar que nesto, me corrixirán aquí as persoas que sodes profesionais, nesto non somos novatos. Quero recordar a figura de Cabo Villaverde e do seu maravilloso proxecto de arquivo da imaxe cando creou aquela fantástica iniciativa Fototeca que non fraguou con Enrique Banet ao frente do arquivo da imaxe simplemente porque cambiou o goberno, non? É dicir, finalmente parece que sempre é a mesma ladaíña, non? A política, os xestores políticos, bla, bla. Pero sí que é certo, non? Que nun país que non se recoñece a sí mesmo nos seus obxectos culturais, evidentemente temos que necesitar das nosas responsables políticos. Nada máis, gracias Andrea, gracias a vos por estar pacientemente aquí escoitando e gracias aos meus compañeros de mesa que vou a felicitalos outra vez máis polo seu enorme rigor e a súa tremenda responsabilidade co tempo que nos tocaba de falar. Moi boa tarde a todos, sede felices.